empezamos o pleno. O primeiro punto é a aprobación se procede das actas anteriores. Están todas pendientes de rematar. E o segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre a aprobación inicial da Ordenanza Municipal para a Protección e Conservación de Camiños e Vías Públicas Municipais en relación coas operacións de saca de madeira do Regulamento para a concesión do servicio de xantar na casa a posibles usuarios e usuarias do Concello de Melide e a Ordenanza Municipal Reguladora das Axudas de Emerxencia Social no Concello de Melide. O que se pretende é a aprobación das tres ordenanzas e coa correspondiente publicación para presentar reclamacións por plazo de 30 días no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica, no tableiro do Concello. E, en caso de que haxa reclamacións ou suxerencias, deberase volver a traer ao pleno para a súa aprobación definitiva. De non habelas, entenderase definitivamente aprobado. Moi ben. Ainda que veñen todas no mesmo punto, vaise a proceder a levar e debatir unha a unha. Por lo tanto, vamos a empezar coa Ordenanza Municipal para a Protección e Conservación de Camiños e Vías Públicas Municipais en relación cas operacións de saca de madeira. Por lo tanto, ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Boas tardes. Esta proposta de ordenanza para a protección e conservación de camiños e vías públicas municipais, como di o propio título desta ordenanza, o obxectivo fundamental e principal é protexer e conservar os camiños e pistas de titularidade municipal cando se dea a actividade de saca de madeira. Como todos sabemos, tiñamos un vacío legal para que o Concello pudera actuar cando se deterioraba as pistas, cando se producían deterioros por a consecuencia das actividades da saca de madeira. Esta ordenanza, como está en todos os informes, está avalada sobre todo pola Lei de Montes de Galicia, a Lei de Administración Local de Galicia, a Lei de Bases de Réxime Local, a de Réxime Xurídico do Sector Público, entre outra normativa. No preámbulo desta ordenanza ben establecida a finalidade, que o obxectivo é establecer e compatibilizar a actividade de apuramento forestal coa preservación do medio natural, a protección paisaxística e a conservación dos camiños e a seguridade viaria nas vías municipais. Como ben explicado tanto no informe de intervención e sobre todo da Secretaría, que explica os pasos que se teñen que dar para a aprobación das ordenanzas, vemos que constan que se deron todos os pasos establecidos por as ditas normas, deuse exposición pública para suxerencias e unha vez rematado o período de exposición pública na sede no tabuleiro electrónico, traemos a proposta a este pleno para a súa aprobación inicial. Creemos que é moi necesaria esta ordenanza porque vimos dende este goberno dende o ano pasado que crea moitos problemas de deterioro nas pistas e moitas veces acabábamos de soltar ou arreglar unha pista e se volvía a deteriorar ao pouco tempo e tiñamos que ter un marco xurídico para poder xestionar estas deficiencias. Por lo tanto, a proposta deste grupo de goberno vai ser a aprobación desta proposta de ordenanza. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Dalia. Ben, boas tardes a todos e a todas. Antes que nada, este grupo quere expresar a gratitude de que todos estedes ben, visto a situación que esta vila sufriu nos últimos tempos, do cal nos alegramos moito. Espero que sea así tamén cos vosos achegados e dende aquí queremos mandarlle un mensaxe de apoio aos afectados polo COVID na nosa vila. Ben, con respecto ao punto relativo á ordenanza de protección e conservación de camiños e vías públicas municipais en relación cos servicios de saca de madeira, queremos apuntar unha serie de cousas. Ben, é certo que no informe de Secretaría por unha banda se di que para regulamentar unha nova materia é necesario ou aconsellable
someter a consulta pública. Eu agradecería para futuras regulamentacións, tal como indica o informe de Secretaría, sí que puiden comprobar que efectivamente está colgado o decreto no portal de transparencia, pois que tamén se utilicen outros recursos informativos do Concello para que a xente poida participar, como o seu propio nombre indica, no tema da participación activa nunha administración local e no regulamento. Creo que somos conscientes que ningún de nós ten como rutina diaria chegar, levantarse e ir a mirar ao portal de transparencia a ver se hai que achegar ou non esa proposta para que o Goberno regulamente. Ben, analizado o texto da ordenanza, tamén queremos preguntarlle, neste caso, o portavoz adiante Melide, que é quen se ocupa desta banda de defender a proposta do Goberno, por suposto unha proposta lexítima, cal vai ser o réxime, porque, dende o noso punto de vista, non queda o suficientemente claro, é dicir, vai a ser unha comunicación previa tal e como se establece en algún dos artigos e, polo tanto, vai a actuar o regulamentado na Lei 9/2013 de 19 de decembro, ou vai a ser decreto ou acordo da Xunta de Goberno local, porque en algúns casos fálase de comunicación previa, en outros casos pois fálase de autorización sine qua non se pode proceder a corta. En todo caso, supoño que, efectivamente, ninguén se vai a opoñer a que é deber do Goberno que os camiños e pistas municipais pois esteñan en axeitadas condicións e, sobre todo, sabendo que Melide forma parte do Distrito 3 e un distrito que, según puiden ler, ten unha extracción de madeira en eucalipto coníferas pois moi superior ao 50%. Co cal, queremos saber se esta regulamentación vai a supoñer unha eiva para os propietarios en canto a que se di que, por unha banda, é comunicación previa e, por outra, é necesaria a autorización expresa do Concello que será tramitada en 30 días si sin esa non se poderá proceder a corta. Tamén nos chama a atención as garantías. Hai un cadro de garantías que se teñen que estipular si o maderista ou o particular, máis ben o maderista, creo recordar, non ten un seguro de responsabilidade civil e se remite á Lei de Contratos do Sector Público. Entón, supoño que en ese sentido se calcularía que a garantía sexa feita na Tesourería Municipal ou ben polos procedementos que neses artigos da Lei 9/2017 se establece. A nós o que nos preocupa, máis aló de que compartimos co Goberno a preocupación pola conservación das vías públicas, se di que no artigo 5, na solicitude, ten que estipularse por que camiños e por que pistas se vai a proceder á extracción de madeira. É algo lóxico, non? Pero, sin embargo, se hai que constituir a garantía, se diferencia entre asfaltado ou camiño. Entón, onde está o barómetro ou a máis concreción que, ao noso xuicio, se debería outorgar en este punto número 7. Tamén entendemos que se salva todas estas cuestións a posteriores interpretacións do órgano que preside este pleno, que é a Alcaldía, e que creíamos que poderían vir a este pleno. Pero, en termos xerais, esa é a nosa aportación neste punto primeiro de preguntas. Moitas gracias. Gracias, señor portavoz. Ten a palabra o señor portavoz do PSDG-PSOE. Moitas gracias, alcalde. Bueno, a nós parecenos unha ordenanza necesaria. Necesaria agora e necesaria fai un ano e necesaria fai 3 e 4 anos. Queremos lembrar que na anterior legislatura xa se debateu e xa se votou aquí unha ordenanza que perseguía o mesmo fin que persigue esta, por determinadas circunstancias non entrou en vigor. Se antes estaban producindo problemas da conservación dos nosos viais de comunicación a raíz da extracción de madeira, pois evidentemente dende aquela se siguen producindo e aínda máis. Hai fotos que documentan perfectamente
a magnitude do problema e o quebranto nas arcas municipales que están causando e os problemas que están causando tamén nos veciños, sobre todo os máis próximos, que suelen ser a zona rural nos seus camiños. Co cal, urxe esta ordenanza, parecenos ben, como explicou o compañeiro de Goberno, era necesaria, está apoiada pola reglamentación e o noso voto evidentemente vai ser positivo para que podamos ter unha ordenanza que protexa as nosas vías de comunicación. Gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Medides, señor Iglesias. A ver, como xa expliquei na miña primeira intervención, é unha ordenanza clara e unha ordenanza que está en vigor xa en varios concellos de Galicia. Queda claro cal é o ámbito de aplicación. Para ter claro, se crea o rexistro de empresas madeireiras que teñen que aportar esa documentación. Unha vez, se unha empresa non está registrada, se registra, e posteriormente, as empresas que realicen as actividades de extracción madeireira teñen, como ben claro no artigo 5, 15 días hábiles de antelación prevista para facer a solicitud de autorización, non? Unha vez, con toda a documentación que aquí se especifica, o Concello poderá denegar ou limitar o acceso en función das zonas indicadas e vendo as características de cada solicitude. Con respecto tamén no artigo 8 ven as excepcións de presentación de garantías cando sexan para uso exclusivamente doméstico, non fai falta presentar garantías e o aprometimento non será superior aos 10 metros cúbicos anuais por persoa propietaria e a saca de madeira se realizará por medio dun tractor cando é para esos usos domésticos. Con referente a garantías se diferencia as cantidades por o tipo de pistas, se son asfaltadas ou non, por suposto, vai en relación non é o mesmo reparar pistas asfaltadas que non estean asfaltadas. Pero, despois de ver varias ordenanzas que están aprobadas en varios concellos, creemos que esta é a máis clara e a que máis garantías xurídicas teñen, porque xa temos a experiencia da anterior que había neste concello que atumbou o xulgado e, por lo tanto, decidimos por esta porque estaba avalada e en outros concellos xa levan algún tempo xa funcionando con esta mesma ordenanza. Rematou vostede? Sí. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, alcalde. Ben, penso que non se respostou a pregunta que eu facía, que nos preocupa dentro do noso grupo, é dicir, vai a ser o réxime de comunicación previa tal e como se deixa entrever no artigo 7 ou vai a ser a autorización a que se fai referencia no artigo 5, no artigo 5, onde pongo o Concello notificará a autorización favorable ou non favorable para executar os traballos de aproveitamento madeireiro comunicado. Bueno, en definitiva, tampouco nos imos entreter nisto, veremos como se pon en marcha esta ordenanza. Compartimos o espírito que sempre fixo este Concello e que vos tamén fostes partícipes do deterioro que sufren en determinados momentos as pistas municipais e que eivan sobremaneira os servicios técnicos con todos os expedientes no Concello, co cal en ese sentido compartimos o espírito, pero nos faltan esas concrecións que quedan no aire desde o noso punto de vista para dar un voto positivo. En todo caso, só adiantamos e aconsellamos que isto non supoña unha eiva a un sector productivo que é moi importante xunto co gandeiro na nosa comarca, porque, como ben sabedes, é certo que a maquinaria que se utiliza para extraer madeira é a maquinaria de gran tonelaxe, pero non é só esa maquinaria no sector agrícola. Por lo tanto, esperando que teña unha boa implementación, a noso voto vai ser a abstención. Moitas gracias. Moitas gracias, señora portavoz. Por favor, un pequeño silencio. Ten a palabra o portavoz do PSOE, señor Prado. Bueno, reiterar o mismo de antes.
Simplemente que evidentemente nós pensamos que non ten por que ser un problema para o sector madeireiro en absoluto. Ao contrario, de feito, algúns madeiristas antes de empezar mandaban unha foto e dicían: mirade onde vamos a actuar para que vexades que somos responsables. O sea, que quere dicir que hai moitos deles que traballan en esa línea, é dicir, vamos a facer algo e vámoslo deixar ben. A cuestión son os outros, non? O sea, nós pensamos que non vai ser unha traba para o sector madeireiro. De todas formas, a nós que nos preocupa evidentemente son os nosos viais, os nosos veciños que se utilizan e os nosos veciños que venden a madeira. As empresas, evidentemente, como profesionales, van a saber defender os seus dereitos e o que deben saber tamén é respetar os dereitos dos veciños e veciñas de Melide. Co cal reiteramos o noso voto a favor e o acertado desta ordenanza. Moitas gracias, señor Prado. Nesta primeira miña intervención tamén llevo a desexar a todas as persoas que en este momento sufren o problema desta pandemia unha pronta recuperación e unha volta á normalidade no menor tempo posible. E tamén é mutuo con respecto, efectivamente, como non podía ser de outra maneira, a todos os membros desta corporación. É dicir, por lo tanto, neste caso é mutuo. Con respecto a esta ordenanza, que é outro tema, chega tarde como casi todo chega tarde aquí. É dicir, o que hai é, evidentemente, que regular a tala de madeira, porque perxudícase a economía de todo o concello, que cada vez que alguén corte madeira teñamos que ser os do concello os que arreglamos o desarreglado. Por lo tanto, hai que regular isto. E xa tiña que estar regulado como está regulado en moitísimos concellos fai moitos anos. Moitos anos. Entonces, cada vez que pasa un señor, nós temos que denunciar. E, unha vez denunciado, resulta que nos din que non hai unha ordenanza que regule a tala. Por lo tanto, hai que regulala. E ben tarde, como moitas outras cousas veñen tarde. Por lo tanto, vamos a proceder, despois de consumida as quendas de todos os portavoces, a votación de este punto que pertenece ao punto 2. É unha... Bueno, votos a favor, votos en contra, abstencións. Xa continúa. Ahora é a ordenanza de xantar na casa. Bien. ¿No? De acordo. Vamos a ver. Ahora vamos deste punto 2 a unha parte que é o regulamento para a concesión do servicio de xantar na casa a posibles usuarios e usuarias do Concello de Melide. Vai a tomar a palabra a concelleira do ramo, en este caso a doña Carmen Liñeira de Adiante Melide. Ten vostede a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Traemos hoxe ao pleno o regulamento para a concesión do servicio na xantar na casa para os usuarios e usuarias do Concello de Melide. Xantar na casa é un programa social de atención nutricional dirixido a persoas maiores de 60 anos con dependencia e sen rede de apoio ou persoas menores de 60 en situación de exclusión social avaliada esta polos servicios sociais. O obxectivo fundamental de dito programa é de prestar apoio no domicilio mediante a prestación alimentaria e de seguimento personal para mellorar a calidade de vida e a autonomía dos usuarios e usuarias. Dito servicio, mirando desde unha perspectiva integral, é a posibilidade de completar o servicio de axuda no fogar e atender as necesidades relacionadas ca alimentación dos nosos maiores ou outros posibles usuarios. Con este servicio tamén se pretende que os usuarios e usuarias manteñan o máximo posible a súa capacidade de independencia e autonomía e que teñan a posibilidade de permanecer nos seus domicilios nunhas condicións aceptables. O servicio consiste nunha entrega de xantares semanalmente. Estas dietas son totalmente personalizables e seguindo a prescripción médica se fose preciso. Os menús veñen en barquetas individualizadas aptas para rexenerar en microondas. A empresa beneficiaria prestará un microondas á persona beneficiaria se non conta con el no seu domicilio. No financiamento de dito programa
participa tanto a persona beneficiaria como o Concello de Melide e o Consorcio Galego. O precio do menú ven estipulado por convenio e non chega aos 7,5 euros, polo que a chega do Concello por menú non chega aos 2 euros, en concreto uns 70, sendo a participación tanto do usuario como do Concello do 26,66% do precio total. Actualmente son alrededor dunhas 1.300 persoas en todo Galicia as que están disfrutando deste servicio nos 177 concellos participantes. No noso concello implementarase nun primeiro momento para 10 usuarios ou usuarios, onde a partir do balance inicial do servicio se poderá solicitar unha ampliación do número de beneficiarios ou beneficiarias. Para ir rematando, xa decir que para este equipo de goberno é fundamental o inicio de dito programa para mellorar o benestar e a calidade de vida das persoas maiores dependentes do noso concello, así como as súas familias, manténdoos no seu entorno comunitario e retardando ou evitando a institucionalización. Este equipo de goberno aposta pola inversión en política social para garantir que todas as persoas maiores de Melide teñen cobertas as necesidades básicas. Lamentamos tamén, por outra banda, que o anterior goberno non tivese este punto de vista con respecto a este servicio, xa que o convenio co consorcio estaba firmado dende o ano 2009, polo tanto, hai 11 anos que os nosos maiores, cos maiores do Concello de Melide, poderían estar disfrutando deste servicio, pero lamentablemente non foi así. Moitas gracias. Gracias, señora Liñeira. Ten a palabra o señor portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. De noso grupo, como dixemos no anterior ordenanza, este tamén é unha ordenanza importante, como dixo a concelleira de Política Social, e necesario para a xente sobre todo con dependencia, para que poidan ter un servicio con garantías e con necesidades deste tipo de servicio. Por lo tanto, o noso apoio a esta ordenanza. Gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia. Ben, neste punto relativo ao programa de Xantar na Casa, pois nós queremos, como é natural, facer unha serie de apreciacións, tal como recalcou a Conselleira de Servicios Sociais. Non, efectivamente, o Concello de Melide está adherido a este programa desde o 14 de outubro do ano 2009, firmou o convenio co consorcio e nunca se chegou a realizar a achegación de crédito simplemente por unha cousa, porque creemos e crimos cando así nos tocou gobernar e tendo a corresponsabilidade que o que nos demandaban os usuarios era unha maior implicación nas horas de axuda a domicilio e de dependencia. Como poderás ver nas actas de xunta de goberno local e tamén nos informes de traballadora social, verás que se executou neste concello unha cantidade de horas a dependencia moi superior ao que fixeron outros concellos grandes nas cidades, e é por iso que eses concellos non executaban as horas. Melide puidose ver en varias ocasións ao longo do ano 2 ou 3 veces modificada esa axuda a dependencia. Ben, efectivamente, un programa que nós queremos preguntar, porque xa fixemos no seu momento cando se aprobaron os orzamentos, no que xa se prevía a liña do goberno en este sentido, en botar a andar este convenio co Consorcio Galego de Servicios Sociais, si houve finalmente un estudo da demanda. É dicir, aquí se di que inicialmente se vai arrancar cun crédito para 10 usuarios, tendo lista da garda se hai 11 ou máis, é dicir, a partir de 10, pois evidentemente todo aquel que a demande quedará en lista da garda. Entendemos que a chega da Xunta volve ser fundamental, cun 50%, 25% o Concello e 25% tamén o usuario, e o que nos interesa saber é se se fixo ou non por parte do Goberno pois ese estudo da oferta, polo que preguntamos no seu día no pleno dos orzamentos. En todo caso, visto que é unha aposta deste equipo de goberno e entendemos que se é así é porque debería de ter ese estudo feito, o que sí que non vamos a consentir, ou non sei se esa é a palabra, é dicir que nós non nos preocupamos polos servicios sociais, é dicir, volvo a reiterar que o porcentaxe de horas a dependencia e axuda a domicilio era o que se nos pedía naquel momento, e senón o que se nos pedía era un apartamento tutelado nesta residencia que temos tamén xestionada polo Consorcio Galego de Benestar. En todo caso, desexando que ninguén quede fora, se hai 11 demandantes deste servizo,
e augurando que sexa unha boa posta en marcha. É dicir, hai que ser ambiciosos a este respecto. É dicir, eu, desde o noso grupo, si decidimos poñer a andar o programa Xantar na Casa, evidentemente volvemos a reiterar que non nos gustaría que ninguén quedase fora. Se fai falta mover créditos, pois que se faga. Nada máis neste primeira quenda. Moitas gracias, señora portavoz do Partido Popular. Ten a palabra o señor Prado do PSDG-PSOE. Bueno, eu pregúntome que mellor que queden todos fora ou que quede un. Non queremos que quede ningún, pero que queden todos, dende logo, non é interesante, non? Por iso nos parece que é importante, Carmen, é unha mostra máis de por onde van as ideas de xestión deste goberno. É unha parte importante desa xestión e a política social, co cal depois vamos a falar de outra ordenanza que tamén é importante, e para nós esta, dende logo, un pouco máis hai que engadir ao que ti estás dicindo, co cal votar, si recalcar, como decía antes o alcalde, en casi todo chegamos tarde, en isto tamén chegamos tarde, pero bueno, polo menos chegamos. Gracias, señor Prado. Ten a palabra a señora Carmen Liñeira de Adiante Melide. Nada, simplemente, aclarar unhas cousas que preguntou Dalia. Sí que se fixo estudo inicial e xa se ten falado con Consorcio Galego na posibilidade de listas da garda a maneira de ampliación e non habería en principio ningún tipo de problema. A partida presupuestaria, se hai que mover, tamén se movería. E despois, simplemente aclararche que eu non dixen en ningún momento que non vos preocuparas polos servicios sociais. Dixen que lamentaba que non, repito, tivésedes este mesmo punto de vista con respecto a este servicio. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Liñeira. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Faga o favor. Reiterar as palabras que dixo a concelleira das súas matizacións. Gracias, señor Iglesias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular, señora Dalia. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, agradezolle á concelleira de Política Social que nos faga esa aclaración, para nós era importante, e por outra banda puntualizar ao portavoz e membro deste goberno que el estivo na oposición e nunca trouxo este pleno, estando nos no goberno, ninguna proposta deste xeito, co cal, entendemos que tamén é bon facer crítica da situación cando se está a un lado e cando se está ao outro. Polo tanto, nos imos, non sei se hai algo que decir, nos imos a apoiar este programa e o noso voto vai a ser a favor, esperando que, reiteramos o que dixemos nun principio, que nos acaba de solucionar a dúbida que temos, e simplemente eso, que reiteramos que o noso voto vai a ser a favor e que na posibilidade que ninguén, se hai esa demanda, que ninguén quede fora. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Dalia. Teño que decir que o camiño Perdón? Perdone. Está usted no certo. Doy a palabra ao portavoz do PSDG-PSOE, señor Prado. Gracias. Disculpe vostede. Nada, gracias, alcalde. Moi breve. Dis, Dalia, que non fixemos propostas en este sentido. Home, os 4 anos anteriores fixemos moitas propostas, non aceptaste ninguna. Se queres, lembramos unha, cando veña o seguinte debate, esa proposta tamén a fixemos e non a aceptastes. Que quer dicir, fixemos propostas, evidentemente, que en este caso concreto, de Xantar na Casa non, pero bueno, entendo como é a túa preocupación, todo che parece ben, pero, por exemplo, no primeiro no Tala de Madeiras, que aquí todos votamos unanimemente a favor da proposta que ti traías, ti esta vez as tivecheste. E en esta supoño que votarás a favor. Bueno, pues, non nos pidas que nós todas as propostas que teñamos ahora que pasaran anteriormente na legislatura cando ti gobernabas e que non aceptabas ninguna, pero algunhas delas vanse debatir aquí. Gracias, señor Prado. Vamos a ver. Mire, señora Dalia, mire, o que non lle vou permitir é usted consumiu o seu turno de palabra e o que non pode é xogar cas normas que se deu este pleno. Así que pídolle, por favor, que usted diga o que ten que decir no seu turno de palabra. Despois, vostede ten a rara habilidade de sentirse aludida por casi todo, e os demais nunca somos aludidos. Que ten usted a rara habilidade de sentirse aludida por casi todo. Entón, o que lle teño que decir con respecto a este punto é que
todos os camiños se empezan con un primeiro paso. E como se empezan con un primeiro paso, nos damos un primeiro paso para que haxa unhas persoas que poidan ser satisfeitas con iso. Entonces, di vostede que pode haber maior demanda. Bueno, cando vostede presidía o goberno, pode haber maior demanda, pero usted non puxo este punto encima da orden do día, o que dicía o meu compañeiro. Usted agora vai se preocupar por un e non por 10. Iremos facendo, en función das nosas posibilidades, que a xente sea atendida dentro das posibilidades que teño. Pero, volvo a decir, por algún lado hai que empezar. E vostede obvia a primeira parte e vaise xa a segunda. E se queda alguén, oiga, e se non hai para ninguén, que era o que había hasta este momento. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Polo tanto, non hai votos en contra, nin abstencións. Polo tanto, apróbase por unanimidade. E agora vamos á terceira parte deste punto 2, que é a ordenanza municipal reguladora das axudas de emerxencia social no concello de Melide. Podo apagar isto. E ten a palabra a concelleira Carmen Lilleira de Adiante Melide. Ben, a Ordenanza Municipal Reguladora de Axudas de Emerxencia Social do Concello de Melide ten por finalidade apoiar aquelas familias ou persoas que carecen de recursos económicos para afrontar necesidades básicas. Estas axudas son de carácter extraordinario e de pago único, destinadas a atender situacións puntuais de emerxencia derivadas con gastos relacionados de vivenda, gastos para cubrir necesidades básicas de subsistencia ou gastos derivados da atención de maiores ou outro tipo de gastos. Estas axudas non son compatibles cos outorgadas por outros organismos, entidades ou administracións públicas pola mesma finalidade. O estudio de valoración de ditas axudas correspóndelle á Comisión de Valoración de Emerxencia Social formada polas traballadoras sociais do Concello de Melide e pola Concellería de Política Social. Aínda que sí que é certo que sempre existe unha partida orzamentaria neste Concello por gastos derivados da emerxencia social, teño que dicir que é fundamental o regulamento da mesma para dar seguridade e obxectividade tanto aos técnicos e técnicas dos servicios sociais como aos propios beneficiarios e beneficiarias das propias axudas. Recordar tamén que, dende que estamos no Goberno, non só se duplicou no orzamento vixente a cantidade destinada a emerxencia social, senón que esta partida presupuestaria veuse incrementada pola aportación tanto do Grupo Municipal do PSOE como polo Grupo Municipal de Adiante Melide. Este incremento foi dun total de 6.600 euros, pasando esta cantidade directamente á axuda de emerxencia social. Reiterar, para finalizar, a importancia do regulamento de ditas axudas para proporcionar obxectividade ás mesmas. Moitas gracias. Gracias, señora Liñeira. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. Moitas gracias. Teño que reconocer a laboura feita pola concelleira de Política Social. Esta ordenanza, igual que a anterior, son unhas ordenanzas bastante completas e que son necesarias. Vemos que esta ordenanza de emerxencia social abarcan moitos ámbitos, o ámbito da vivenda, o ámbito de alimentos, vestido, gastos sanitarios, atención a menores, entre outras consideracións, e, por lo tanto, vemos esa necesaria existencia desta ordenanza para que teñan un componente xurídico mellor e que sexan claras os tipos de axudas que se poden dar en emerxencia social. Por lo tanto, o noso apoio vai ser a favor. Gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia. Moi ben, alcalde. Entendo que para vostede o que a min se me nombre directamente nun turno de palabra por un voceiro non son alusións, cando o regulamento de funcionamento interno das entidades locais di que se algún membro da corporación ou fora do seu turno de palabra o nomean,
ten dereito á palabra. Pero ben, xa estou acostumbrada que a vostede non lle gusta o que eu lle digo. Entón, pois, aplica a censura co rodillo presidindo este pleno. Non temos ningún problema, se vostede pensa que así nos vai aborrecer, non me vai aborrecer de ninguna maneira. Pero ben, imos ao que nos interesa, que en este caso é a ordenanza reguladora da emerxencia social deste Concello, non? Ben, no texto que se nos presenta tamén queríamos facer unha serie de apreciacións, porque é o noso traballo, por si non queda claro, é controlar o goberno e achegar naquelo que poidamos, pois novas perspectivas ou cuestións que están a mellorar. E se ao señor Prado iso tampouco lle gusta, pois volvo a repetir, estamos aquí en ánimo construtivo. Ben, en concreto, quero preguntar, porque sei que en algún momento houve algún problema, si agora nos servicios sociais deste Concello, que están situados no centro social, como todos sabemos, existe un rexistro, porque a solicitude di que se presentará nos servicios sociais. Sen embargo, na anterior di que se teñan que presentar polo Rexistro Xeral deste Concello. Ao mellor hai algún dato que eu non coñezo e teñen acceso ás funcionarias que están ali a traballar a un rexistro telemático o cal podería, en ese caso, solucionar as solicitudes. Mais que nada, porque o Rexistro Xeral deste Concello, dende o meu punto de vista, debe ser o órgano que tramite as solicitudes. Ben, en todo caso, hai unha cousa que tamén queremos poñer enriba da mesa, en ánimo construtivo totalmente, porque sei que eso tamén achega problemas á xestión de solicitudes, que é as tasas polos certificados de empadronamento. No artigo 15 se di que vai a ter que achegar o certificado de empadronamento do solicitante. Ben, sabedes, supoño, que moitas veces cando se teñen que xestionar axudas, ben para o propio Concello, ben para fora, se fai de oficio. Entonces, eu non sei se iso tedes pois máis ou menos previsto, ou se non se fai de oficio, pois que se mellore a redacción final para que non cree ningún tipo de discordancia entre o que teñen que facer os traballadores sociais e o que é as outras ordenanzas de taxa pública. Nós o que queremos é que, se eso crea problemas, porque se sustitúa de oficio polo que poida mirar a encargada do rexistro, as encargadas do rexistro, e que non se lle cobre os 3 euros a quen vai a pedir a emerxencia social. Evidentemente, se pede a emerxencia social, a súa situación económica pois non vai a ser boa. En definitiva, é certo, e o dicía a concelleira tamén na súa intervención, de que sempre houbo crédito para emerxencia social e que agora se plasma nun regulamento. Volvemos a incidir en que na disposición final, non sei se por comodidade ou por simplemente que a xestión ainda non se puxo a andar e, polo tanto, isto é proba de error, non hai ninguén perfecto e líbreme Dios da perfección, que se habilitará a alcaldía para as disposicións que poidan surxir da aplicación desta ordenanza. Nós queremos ser partícipes e por eso pensamos que hai algunhas concrecións que se deberían mellorar. En todo caso, pensamos que é fundamental que a emerxencia social sexa diligente na súa tramitación, que se hai un caso de emerxencia social nunca quedou sin atender neste Concello. Entendo que antes, agora e nun futuro. Eu creo que neso non hai ningún tipo de fenda entre goberno e oposición e, polo tanto, xa anunciamos que hoxe traedes a pleno, poñedes en papel realmente o que se facía, porque nunca foi arbitrario, eso tamén quero deixalo claro, é dicir, sempre había un informe da traballadora ou traballadoras sociais por detrás, ante unha situación que a todos nos pode vir, é dicir, lamentablemente pois existe este tipo de axudas e temos que estar aí como administración local e como Concello para darlles auxilio. En todo caso, xa adianto que o noso voto vai ser a favor. Señor portavoz do PSDG a PSOE, señor Prado, ten vostede a palabra. Bueno, gracias. Eu non vou pedir un turno extra por alusións, vou me dirigir xa directamente, porque esos son os turnos de palabra. Faríame vostede un gran favor que non entrase ao trapo en ese tipo de historias. Vou fazer uso do meu turno de palabra e dirixireime evidentemente como normal, como é normal dirixirnos. Vamos a ver, antes decíamos, cando se aprobou a ordenanza do xantar na casa, que depois viña unha que tamén nos facía ilusión, e permítaseme que diga para que consta nata este grupo municipal especial ilusión, porque foi algo que tratamos e debatimos
na anterior legislatura, cando tamén falábamos de aumentar os fondos para as emergencias sociales e non se nos aceptou aquela proposta, e tamén presentamos unha proposta para que se fixera unha ordenanza de emergencias sociales, e permítanme que faga un exercicio de memoria. Viñamos a argumentar algo así como que outros concellos o estaban facendo e iso permitía, primeiro, axilidade, claridade e responder moito mellor ás necesidades da ciudadanía. Bueno, pois un ano e 2 meses despois esta ordenanza está en este pleno soberano e vai ser aprobada. Que pode ser mellorable? Seguramente. Pero que é a mellor que se trouxo a este pleno? Sin dúbida ninguna. Que era importante aplicala nos momentos da crisis máis dura, alá polo ano 2011, 2010, 2011, 2013, ata agora? Sin duda. Que agora vai ser importante para poder axudar a xente de Melide en todos os ámbitos, no ámbito da vivenda, hasta ser necesario no ámbito da educación, en todos os ámbitos. Por iso, temos unha gran esperanza nesta ordenanza, xunto co aumento de fondos que se fixo para emergencias sociales, tanto no orzamento que estamos executando agora, como con a renuncia dos grupos municipales que sustentan este goberno, que renunciamos a toda a anualidade, e que evidentemente non vai ser maquillaxe e vai ser axuda directa á xente. Por iso, Carmen, a nosa confianza en que isto axude a moitos melidenses e sabes que tes o noso apoio. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra a señor Carmen Liñeira, de Adiante Melide. Nada, simplemente creo que este punto non dá para máis debates porque todos estamos... Esta ordenanza é necesaria e imprescindible, simplemente que todas as aportacións e apreciacións serán tidas en conta e revisarás. Gracias. Moitas gracias, señora Liñeira. Ten a palabra o señor portavoz de Adiante Melide, señor Iglesias. No, as cousas están claras e, por tanto, non fai falta unha segunda intervención. Gracias. Moitas gracias pola concesión. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Antes, na anterior intervención, a verdad que non me acordou, pero ao fío do que dixo o señor Prado, sí que vimos e detectamos, pero entendemos que esa é unha cuestión simplemente de ano orzamentario, é dicir, en agosto, o RC que ven refletido no expediente do pleno non ven por a emerxencia social total, ven, creo recordar, non o teño aquí, por 2.700 euros. Eu entendo que eso, habendo crédito, simplemente é unha cuestión de estar en agosto, non? É dicir, polo tanto, se fai o porrateo evidente, co cal nos ímonos manter no que dixemos ao principio. Entendemos que todo o que sexa mellorar, pois benvido sexa, e o noso voto, por suposto, vai ser a favor. Moitas gracias, señora Dalia. Pois non é unha cuestión que este alcalde teña pensado con relación a pasar ningún rodillo. O que este alcalde vai a facer hoxe e sempre é que se respeten os turnos e que non se convirta este lugar nun sitio tabernario. Eso tamén yo digo. Por suposto que vai a ser así. Todo o mundo ten o seu dereito a falar, turno, outro turno, sin límites, e despois, se empezamos a ter a piel tan fina que estaríamos aludíndonos todos e contestando e convertiríase isto en algo que creo que ninguén desexamos. Por lo tanto, vamos a proceder a votar este punto. Votos a favor. Por lo tanto, apróbase por unanimidade e non ten lugar xa pedir a votación de outros signos de votación. Por lo tanto, damos por concluído este pleno. Moitas grazas a todos e a todos nosotros.